O goberno do Partido Popular é especialista en fomentar a fuga de talento en Galiza. Neste último ano, máis de 7.000 épico profesionais marcharon de Galiza por non atopar un traballo ou por ter un traballo precario. Profesionais universitarios, estamos vendo como isto segue ser unha sangría migratoria. Por iso, a semana que ven reunireime coa comisaria de demografía para trasladar esta problemática que tanto nos preocupa no Venegá.